Con estas movilizacións que estamos a facer hoxe, 1 de decembro, en todo Galiza, queremos exixir unha vez máis toda unha serie de medidas que estamos a ver que nin nos orzamentos do Estado, nin nos orzamentos da Xunta están presentes. Medidas que pasan por unha derogación das reformas laborais, da reforma das pensións, que pasan por creación de emprego e industria, por medidas que leven a unha recuperación económica e social real, no que camiñemos para unha saída galega xusta desta crise. Estamos a ver como as diferentes medidas que se contemplan nos orzamentos non van nesta dirección. Vemos tamén como as reformas legislativas, o que están a facer é consolidar recortes de dereitos, como estamos a ver estes días en vísperas do Pleno do Congreso dos Diputados, no que se pretende levar adiante a consumación dunha nova reforma das pensións, que consolida todos os recortes que no ano 2011 leváronse adiante e ao mesmo tempo abre a porta a novos recortes. Estamos a falar de que non se garante a posibilidade dunha xubilación digna con unha pensión mínima que sexa canto menos igual ao salario, ao 60% do salario medio, como di a Carta Social Europea. Estamos a falar que se sigue na idea obsesiva de prolongar a idade da xubilación. Estamos a falar que o período de cálculo para a pensión mantense nos 25 na perspectiva de aumentar aos 35, ou vemos como se quere penalizar e prolongar de forma incluso indecente a xubilación para moitos sectores da clase traballadora que xa traballan en condicións moi precarias. En esta situación estamos a ver tamén como a reforma laboral e os anuncios que se fan baseanse en incumplir as promesas que o goberno actual tiña suscrito no seu acordo de goberno. Pero estamos a ver tamén como o aumento da inflación por o alto prezo da electricidade, por o alto prezo dos combustibles e que tamén está repercutindo nun incremento exagerado de bens básicos de consumo, no que precisamente esa carestía da vida non está levando consigo un aumento real dos salarios que garanta unha posibilidade de vivir en condicións dignas. O diálogo social estáse de novo tornando e demostrando como que é enterrador de dereitos, que está axudando e contribuindo a esta situación. E neste contexto estamos a vivir un recruamento da crise industrial que xa vivíamos en Galiza, que se veu multiplicada como consecuencia da pandemia e que agora, cos ERTEs dos COVID, cos despidos masivos de personal temporal, agora convírtese tamén en toda a crise polo abastecimento de semicondutores ou de bens básicos para a fabricación de moita actividade industrial, que tamén volve a tornarse nunha nova amenaza para a continuidade de moitos postos de traballo. Por esta razón, saímos hoxe a movilizarnos precisamente para exixir un aumento dos salarios, para exixir unha derogación das reformas laborais que desde 2010 se levan levando adiante, exixir unha reforma legislativa que garanta unhas pensións dignas, xustas e por medidas que realmente nos leven a camiñar porque teñamos emprego e industria no noso país.